Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Marila Abad Suárez, ademais de ser unha magnífica docente, é unha das persoas máis coñecedoras do mundo da filatelia. Pero é que Marila tamén é un elemento básico do noso movimento cultural Nós, a xente do redor, no que me honro compartir espazo con esta extraordinaria muller. Grazas a Marila, o noso movimento nútrese de sabia nova coas súas aportacións de xente nova. Hoxe vou iniciarvos na lectura do seu apartado xa clásico de filatelia que no número 18 María regálanos e que neste caso trátase do ano castelao na filatelia. Ano castelao, 75 anos de legado e memoria. En 2025 Galicia conmemora o 75 aniversario do pasamento de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Na súa persona reuníanse as facetas de narrador, ensayista, dramaturgo, debuxante e político, chegando a ser a figura máis importante da cultura galega do século XX. A Xunta de Galicia declarou o 2025 como o ano castelao, organizando unha ampla programación para ensalzar as súas contribucións en diversos ámbitos. Os centros escolares desenvolven actividades para que o alumnado descubra a fonte das múltiples facetas deste ilustre galego. O calendario do libro e da lectura 2025 tamén rendeu homenaxe a Castelao, destacando o 7 de xaneiro, data do seu falecemento, e o 30 de xaneiro, Día da Ilustración, dedicado á súa memoria. Queridos amigos, continuade ca lectura deste artigo que nos mostra a figura do ilustre Castelao na filatelia. Grazas, Marila.